festas, a facer reunións e tal, nese sentido. Claro, que pasou durante todo ese proceso, bueno, pois que unha vez máis, igual agora, igual que antes, pois que se extraeron os recursos que tiñan esas comunidades por unha xente externa, e, bueno, mentre tanto, pois as comunidades pois, foron desaparecendo. E, bueno, ese creo que ese é o sentido. Despois, tamén me chama a atención o tema que comentou Daniel da negativa, é dicir, como percibiches tú, que motivos tuveron as comunidades para ver que eso non lle merecía tanta pena, non lle era tan beneficioso, non? Isto digo porque conozco un caso que é na Estrada, un caso concreto que é na Estrada, no que a comunidade rural pois dixolle que non aos eólicos, sin embargo eles montaron unha cooperativa de ganadería extensiva que se chamaba Monte Cabalar. Bueno, a verdade que non eu falei co responsable no seu momento tamén. A verdade que non logrei entender cal foi o que motivou que fose así ou a negativa a interesaba o tema dos eólicos. Bueno, parecen exemplos, pois eso, que definen un pouco, bueno, tamén a complementar o que estaba dicindo Daniel. Sí, a miña vai sobre o mesmo, de feito, disculpade porque pode ser un antes de xubilado se volví, pero quería volver para facerche esta pregunta, porque aparte de o traballo que conocía, e, bueno, moi ben, moitas gracias, a verdade que unha delicia. A mí me intriga tamén a diferencia cos anos 70, igual que a Daniel. E me gustaría a túas reflexións, ainda que eu vou facer, digamos, vou dar alguna pista de por que podría ser, pero me interesa a túa reflexión sobre eso, non? Porque, a ver, cando un ve ou recorda as encrogas, os encorros, Porto Marín, o asunto que parecido. A Daniel xa apuntou algunhas diferencias, efectivamente, el abandono, etc. Pero creo que hai outras que teñen que ver, supoño, co cambio niso que se chama a ventana de oportunidades políticas e o marco político, non o mismo final do franquismo da transición. Pero a miña pregunta é: como é posible que as aldeas como comunidades, as comunidades de montes como comunidades de montes e os aldeanos das persoas, que hai que chamarles aldeanos para entender de que estamos falando, foran absolutamente desatendidos políticamente por todo o mundo? E cando digo todo o mundo, quero dicir todo o mundo. Eu creo que isto dá para pensar, non? Porque xustamente os que pensamos en términos históricos naquele momento, no ano 2005, no ano 2003, e os que pensamos no rural, estábamos un pouco asombrados. Eu recordo falar con xente do mundo do dereito, do mundo da política, e si, algún axuste se podía facer e tal, para aproveitar esta riqueza. Pero ninguén face unha reflexión en términos de expropiación, que era como vivía a xente. E eu creo que iso non só ten que ver co abandono, me parece. E aquí hai outra parte que tamén xa apuntaba, creo, Dani, que é onde vai un pouco a miña pregunta. Eu entendo que substituímos desde o mundo político, desde o mundo urbano, desde o mundo das élites e do mundo da cultura, o mundo rural por un espacio onde hai fauna, flora, solos e paisaxe. E todo o que se fai, todo o mundo queda encantado cando é un informe medioambiental. Entón, o problema son as turbeiras, que eu discutía, por certo, con algún colega de xeografía, sí, o problema son as turbeiras do xistral, pero é a xente. O problema é o lobo, o problema é o oso, o problema é o tipo de toxo, a xinesca. Todo iso é verdade. E en todo este tempo se fixeron miles de informes medioambientais que permitiron perfectamente facer eso. Non houve ningún outro tipo de informe do punto de vista das persoas, das comunidades, dos comuns, dos comunais, e desde logo non houve ningún tipo de reflexión política, por lo menos en Galicia, sobre este tema. Solo cando chegamos ao mar. E aí xa daste a tua resposta, porque xa me intriga. Bueno, comparto totalmente as reflexións feitas por vos. O proceso ten moitas similitudes co acontecido nos 70 a nivel de conflitos enerxéticos tamén vinculados cos encoros, os procesos de ocupación incluso tamén anteriores de patrimonio forestal do Estado, etc. O
un proceso no que, digamos, as persoas que viven neses espazos non entran dentro da ecuación, non contan, non existen, non son asentes. Cando falaba da xustiza enerxética e da xustiza de recoñecemento, realmente nos creemos que encaixa totalmente o caso eólico aí, porque non existe un recoñecemento claro das comunidades locais como asentes que teñen que participar no procedimento, participar con capacidade de decisión e capacidade de organización, porque por que non é posible a autoxestión veciñal dun recurso propio que está vinculado con esas parcelas, que as empresas van aí porque aí onde está as maiores horas de producción equivalente, as maiores eficiencias para a súa actividade económica, non? Iso é totalmente claro. No tocando os conflitos recentes, pois hai varios factores, aparte, hai varios factores. Hai conflitos moi diferentes tamén, hai procesos previos que anteriores ao 2010 que, bueno, que por facer brocha agora, pero tamén son interesantes, vinculados, por exemplo, con algún pequeno conflito vinculados con pagamentos, que pode ser interesante. Pero o grosso dos conflitos a partir de 2010 non van si falamos de 3 ou falamos de 5, é previo a iso, xa? A posición é previa, incluso a oposición dos propietarios dos terreos, onde van localizados os parques eólicos. Tanto é así que hai propietarios veciñais que tiveron coñecemento de que estaban dentro de unha área de desenvolvemento eólico fai moitísimos anos, a raíz dun congreso da Organización Galega de Comunidades de Montes que fomos o Xavier Diego con stand dun mapa do Plan Sector Eólico de Galicia, como que hai un... E empezaron a diseñar unha estrategia. E cando houve un parque que entrou na información pública, empezaron a diseñar unha estrategia para tratar de xusto valorizar ou invertir xusto nas áreas onde vai as coordenadas que ten onde van os observadores, para tratar de chegar incluso a un proceso de prevalencia judicial, para tratar de conseguir paralizar o proceso de prevalencia para determinar que utilidade pública a prevalencia enerxética ou a social económica do monte veciñal. Iso pode acontecer no caso do monte veciñal, un caso único, ¿no? Pero un caso que existe. Moitos dos grandes conflitos están vinculados tamén porque están cerca de áreas poboadas, onde hai dinamismo social, onde hai xente nova, o caso do Caliñero, o caso do Morrazo, pois ao final son áreas de lecer para toda esa área metropolitana, non? Moi importantes, con moitas actividades, pero para mí o relevante é que son os propietarios dos terreos os que participan nas plataformas, plataforma do Caliñero, plataforma do Morrazo, os que desenvolven actuacións específicas para tratar os que alegan, opóndose directamente nas procesos de actuacións ás centrais, non? Pero tamén quería destacar que nos últimos anos están aparecendo conflitos e eu creo que hai tamén outras claves, non só, bueno, evidentemente, os procesos iniciais, pois, en moitos casos teñen lugar en lugares con pouca poboación, moi habilitada, con escaso, casi nulo dinamismo social, pero vinculados con montes, e esas áreas xa están moi ocupadas. Pero agora, moitos dos novos procesos están entrando en cultivo, en áreas agrarias. E iso é un matiz que para mí, desde o meu punto de vista, e creo que hai que facer moito traballo na investigación e hai que ir a moitos dos exemplos concretos, ¿no? Pero que pode explicar tamén unha maior autoorganización da xente, ¿no? Son áreas que están aproveitando e que teñen, das que dependen su medio de vida en moitos casos, ¿no? E das que, nun caso de instalación de parques eólicos, pues posiblemente moitos deles ni sequera serían beneficiados porque depende moito de onde vai o moinho, é unha cuestión, digamos, que entra dentro do seu conflito. E aí lazo con Monte Cabalar, ¿no? Monte Cabalar, que é unha cooperativa moi interesante e que evidentemente tivo un proceso de oposición, podemos decir, ao parque eólico, por menos de distancia. E por qué? É unha cuestión moi básica. As áreas onde van instalados os parques eólicos e un radio que aparece determinado por el Plan Sector Eólico de Galicia
cambian a cualificación urbanística, a cualificación do terreno. É dicir, as áreas que poderían usar, por exemplo, para as axudas da PAC, si hai unha modificación dese espazo e pasan a ser superficies de protección de infraestructuras, pois non se poderían utilizar para esa actividade económica. É dicir, ten un impacto directo no seu concepto de actividade agraria. Por certo, con FUCO e con a xente de Monte Cabalar, pois o noso grupo, nos últimos procesos de negociación que tiveron e que xa tienen contactos incluso, temos colaborado de forma directa e un proceso moi interesante, no que conseguiron digamos, unhas cuantías interesantes, porque son xente, a pesar de estar nunha zona, digamos, que hai moitos problemas tamén, de adentamento, de falta de poboación, pois aí é unha comunidade dinámica que son capaces de autoorganizarse para montar Monte Cabalar, tamén para tratar para darlle cara un proceso de negociación a unha gran empresa como era nese caso. Bueno, o tema da eólica mariña é un tema do que imos a falar moito nos vinteiros anos, eu estou convencido. É un tema moi complexo, un tema no que tamén hai moitas aristas, nos que non sei se sabedes que hai un mapa da eólica mariña a nivel estatal, do Ministerio, e no que hai dúas áreas preferentes no territorio galego, unha vinculada coa Rasa, co Enclave de Asturias, e outra vinculada coa provincia de Pontevedra, coa área de Oia, esa zona por aí. Son áreas preferentes para poder desenvolver parques eólicos marinos. Por que non se desenvolveu ata agora? Pois, posiblemente porque, digamos, non foi necesario, non? É un proceso máis caro que a eólica terrestre, ata agora, polo menos. Un proceso máis complexo, tamén, a nivel tecnolóxico. E digamos que por agora se apostou claramente por ir ocupando todos os espazos vinculados coa eólica terrestre, pero a medio plazo Portugal se avanzou tamén neso últimamente e vamos a ver un pouco, todo o grupo tamén será observadores nese sentido, pero aquí vai ser outro campo de batalla no medio plazo, outro campo de batalla que evidentemente vai afectar a moitas cuestións, ¿no? Porque, bueno, son reservadores moito máis grandes que os de terra, non son de 3 ou de 4,5, como decía, son reservadores de potencias sanitarias máis elevadas, e dependendo das áreas, pues, o impacto paisagístico pode ser realmente grave, pero logo a clave é que o que pasa si neses lugares hai actividades económicas tradicionais, vinculadas coa pesca ou vinculadas con outros sectores nos que pode haber, pues, hai radios de afección nos que non poden pasar embarcacións, a liña de evacuación da electricidade tamén ten unha serie de impactos. Bueno, un tema no que eu creo que hai que falar moito máis, que aquí se fai todo moito a brocha moi gorda e últimamente pues, están saindo moitas noticias nese sentido, ¿no? Bueno, e o caso porque as comunidades están en contra neses casos, porque esas comunidades de monte, efectivamente, son comunidades de monte, no caso do sur de Galicia. No caso de outros conflitos, falemos de Outes, falemos de conflitos do interior de Coruña, pues non son gandeiros ou propietarios de terrenos con actividades agrarias. Pois no caso dos sur de Galicia, as comunidades de montes, en primeiro lugar, porque teñen autonomía económica. Eso é a clave. Teñen autosuficiencia económica. Teñen capacidade para desenvolver proxectos sin depender dunha actividade externa. Esas comunidades en concreto das que estou falando. E dentro dunha análise básica de custes e beneficios, eles teñeno claro. Non lles compensan. Inda que reciban moito dinero, porque queren preservar o seu entorno, porque o sentido, digamos, de identidade, de vinculación con esos espazos como comunidade, pois é forte, non? Son espazos tamén singulares, estamos falando de sitios concretos, que, bueno, sería tamén, podemos falar moito nese sentido, non? Pero son comunidades que apostan nese sentido por esa, e con estructura, con dinamismo, onde as empresas, digamos, non poden chegar ali e facer o que queiran, non? Como acontece en outros lugares onde existe pouca capacidade de reacción e máis sabendo que hai procesos de utilidade pública funcionando, onde teñen esta xente ten asesoramento xurídico, ten asesoramento dos procesos administrativos, sabe como funciona e están atentos a calquera novidade que poida haber, non? Pero iso tampouco garante para nada, como decía, do marco regulador, que os parques non se poidan desenvolver, non? Porque esa é a clave de todo. A clave, como decía
dito é o marco regulador. O marco regulador no que as comunidades locais, as entidades locais non existen, non teñen capacidade de decisión, non teñen capacidade de planificación, non teñen capacidade de autoxestión e de aproveitamento do recurso, e nun contexto como que estamos, que realmente sería unha oportunidade boa para avanzar nese sentido. Son comunidades até agora que quedaron totalmente desatendidas, das que digamos, non tiveron moita capacidade de facer nada, casos concretos moi interesantes e moi reseñables que hai que tamén destacar, pero o grosso, digamos, pois as ofertas que chegaban basicamente soían ser as que se asinaban, coa espada esa, como decía, de Damocles, da expropiación no mesmo momento, que claro, que se non asinas isto, que claro, comunidades dinámicas, etc., saben, como proceso, saben que poden tratar de presionar moito máis, pero en áreas rurais, e o concepto de expropiación, que, bueno, como decíamos, un concepto que no rural é moi importante e ten, digamos, moito peso, a pesar de que estamos falando de empresas privadas, de que estamos falando de grandes intereses económicos, a producción, distribución, comercialización de electricidade está considerada utilidade pública, e até a ver o marco regulador tamén que o que fai con iso, non? Porque ata o decreto 242 de 2007 non era necesario, non foi necesario para todos os parques eólicos que están funcionando, non foi necesario justificar os motivos polos que se iniciaba un proceso de declaración de utilidade pública. Por iso decía que moita xente se enterou tivo coñecemento a través dunha carta da Consellería. Non tiña que ter ido antes ali. Eso, coa Lei 8/2009, cambiou co decreto de 2007 e se mantivo coa Lei 8/2009. Aparece un parágrafo que di as empresas terán que justificar os motivos por que se... É un concepto que non se sabe que justificar, pero evidentemente se hai un proceso de declaración de utilidade pública e ninguén pasou por ali, pois é dificilmente justificable que se inicie ese procedimento. Non será o que sempre, cando vamos a asesoría, decíamos que iso era clave para explicar, que había que alegar nese sentido. Fai uns meses, eu tiña claro que eso era un parágrafo que molestaba. Fai uns meses que ese parágrafo acaba de ser eliminado. Non teñen que justificar os motivos polos que se inicia o proceso de declaración de utilidade pública. A Lei de Fomento de Iniciativas Empresariais elimina ese parágrafo da Lei 8/2009. Volvemos á situación previa. Creo que, claro, todos estes parques en procedimento administrativo que tiveron esas alegacións non chegaron a desenvolverse, entón non sabemos que consecuencias podría ter ese pequeno parágrafo nos resultados económicos, pero evidentemente en comunidades organizadas, incluso que tivesen capacidade de ir a un contencioso, etc., eu creo que tería percorrido e tería importancia. Iso é algo que xa non vai acontecer. E dicir, as comunidades locais, os campesiños, os labregos, a xente do mundo rural, pues, digamos, está totalmente desatendida e ten un marco que impide calquer tipo de autorganización e de decisión. Habría que cambiar totalmente este concepto. Mais, despois de todo o que temos avanzado, aprendido, ya estamos a tempo de mudar as cousas e de conseguir que sexa desenvolvido outro modelo que haxa máis impactos e máis capacidade de fixar poboación, de xerar emprego, de aproveitar de forma sustentable o recurso propio que noso e que deberíamos de poder facelo e desgraciadamente pues, ata agora non é así. Bueno, pois non sei se hai alguna cuestión máis, alguna pregunta máis. Estamos, a verdade foi isto moi intenso, tanto a presentación como o debate, e, bueno, pois o que merece é que por menos que se formamos